Por iso, desde o BNG propoñemos 7 medidas urxentes para que a Xunta e o Goberno central fagan un maior esforzo con este colectivo. Primeira medida, hai que eliminar a cuota de autónomos durante un período inicial de 3 meses, a cero ingresos, cero cotizacións, que a Xunta estableza unha axuda directa de 2.000 euros para persoas autónomas que se viran obrigadas a pechar ou que teñan unha reducción importante dos seus ingresos e que se sea compatible con outras axudas que se articulen desde o Estado. Creemos, en terceiro lugar, que hai que eliminar o pagamento do alugueiro das cuotas de hipotecas durante o período non traballado e unha quita do 50% nos 3 meses seguintes. En cuarto lugar, propoñemos que se lle permita ás persoas autónomas colaboradoras que accedan ás medidas de apoio e de axudas, que non queden excluídas, como en moitos casos está pasando. En quinto lugar, creemos que debería de poñerse en marcha un plan para reducir burocracia na tramitación das axudas que se poñan en marcha ou para todo o que teña que ver coas tramitacións bancarias. Estamos vendo como se lles están pedindo aos autónomos e autónomas documentación que non teñen nas súas casas para poder acceder a estas axudas, e creemos que é importante que nestes momentos as axudas cheguen ao maior número de persoas posibles. En sexto lugar, débense de arbitrar controles reais para garantir que a liquidez que se lle está inyectando á banca realmente chegue a ese tecido empresarial pequeno e mediano que hai no noso país. E, por último, consideramos que Facenda debe de retrasar os prazos para que non se teña que realizar agora nin a declaración do trimestre do IVA nin o imposto de sociedades, entre outras cousas porque hai moitas persoas que non teñen a documentación e porque se está poñendo ao personal das xestorías nunha situación difícil.